Boa tarde, grazas por virdes. Continuamos hoxe a quinta etapa do ciclo de artistas galegos, o autor e a súa obra. Queremos que a Academia sexa o lugar onde se conozca, divulgue e reflexione a prol da arte galega. Que os creadores atopen esta casa como a súa. Abrir a Academia á sociedade é un objetivo no que levamos tempo. Con este ciclo queremos conocer os nosos artistas, que fan, por qué, para qué, que os motiva. Saber e profundizar na súa obra. Unha mirada plural, diversa, de tendencias e xéneros distintos, levounos a coñecer a obra de Xaquín Marín, Caxigueiro, Xosé Gómez Chao, Antón Patiño, Roberto González, Álvaro de la Vega, Marc Caldas, Joseba, Luz da Riva, Ana Ibaer, Kiko da Silva, Dorda, Susana Seivane, María Xosé Díaz, Bari Caramés, Víctor Romero, Silverio Rivas, Xavier Villaverde, Manuel Patiña, Manolo Sendón, Luis Carré, Xulio Correa, Margarita Ledondión, Oliver Laxe e Jano Muñoz, entre outros. A próxima semana teremos con nós precisamente a Óscar Corral, que é un dos grandes fotoxornalistas entre os outros que hai en España, Premio Ortega y Gasset del País 2025. Para presentar a Emma Ríos temos a noso compañero académico Miguel Soprado, que desto sabe bastante máis que eu, e creo que corresponde aí precisamente facer a presentación da Emma. Bueno, ainda non o decidi. Bueno, boas tardes. Sí, está. Non está mal de toda esta lista que acaba de compartir Xosio con nós, pensar que temos tres nomes de comiqueiros. Se falamos desto hai 15 anos, supoño que sería unha empresa difícil de cumplir. O feito, ademais de ter hoxe con nos a Emma Ríos, cubre moitas casiñas. Por un lado, o de unha aportación máis dentro deste campo da creación artística, que é a banda deseñada, unha coruñesa trasplantada, que non sexa de nacemento, xa leva demasiados anos aquí como para renunciar a selo, e ademais creativamente foi onde se foi desenvolvendo durante os seus anos iniciáticos. E ademais, bueno, para min ten un punto especialmente emotivo presentar a Emma, porque teño con ela unhas conexións que non deixan de ser anecdóticas, pero que xa sabedes que moitas veces ese tipo de elementos anecdóticos son os que acaban tendo un peso moi especial nas nosas vidas. Neste caso, eu lembro, ela sempre lle dá así un pouco de pudor cando conto esta anécdota, pero precisamente por eso a mí me produce especial placer atormentala un pouco contándoa. Lembro un día no que a miña muller, que foi profesora de lingua e literatura toda a súa vida, chegou cun caderno destes de clase, me dixo: bote unha ollada do que fai unha alumna miña en clase tal. Botei, me dixo: que tal? Ten maneiras, sí, a ver, como que ten maneiras? Fai moi ben. Bueno, sí, fai moi ben. A ver, eu en eso sempre son comedido, nunca se sabe onde vai rematar a cousa. E entón díxome: pero ti crees que esta rapaza podería facer cousas? Sí, efectivamente, sí, si non deixa, si continúa tal, sí que ten, si fai non moi ben e tal. Entón, pois, aos 2 días ou así, veo e me dixo: animeina, dixenlle que, de feito, non sei se é certo, teatralizou un pouco, dixenlle, chameina, casi como se lle fora a botar unha broma, porque dixe:
bueno, tomo o caderno de volta, tal, e que non me enteire eu, que deixas de debuxar. Sí, eso vengo. E, entón, bueno, a anécdota quedou aí. Entón, cando anos despois, eu vou vendo os traballos dunha rapaza que comeza a publicar e tal, en Polaque, no colectivo, tal, en Marríos, tal, e un día, comentando con miña muller tamén, digo, é unha rapaza agora que está facendo cousas superinteresantes, tal, non sei que é, chamase Emma Ríos. É a miña alumna, é a que che trouxera o caderno, está xa publicando e tal. Bueno, pues a eso se van sumando cousas e tal. Esta pobre resulta que acaba pasando tamén pola Escola de Arquitectura, ela ten máis cabeciña que a min, remata a carreira, pero acaba facendo tamén a mesma escapada e acaba deixando a arquitectura e cambiándola polas cimentas. Entón podes entender que, claro, a mí me toca o corazonciño de un xeito moi especial. Toda esa progresión pois me fai sentir a Emma de un xeito moi especial. E ademais porque Emma eu creo que representa moi ben un dos obxectivos prioritarios que tiña Viñetas cando pensamos en facer ese festival, que era darlle oportunidade a xente nova de Coruña, de Galicia, a posibilidade de ver a obra dos grandes mestres, de ver os orixinais, de escoitar os autores, de ter un contacto directo co medio para potenciar as posibles vocacións artísticas, creativas, interesadas na banda deseñada que houbera. E lembro tamén a Emma, pues bueno, eso de adolescente ou post-adolescente, visitando os primeiros Viñetas. Así que estar hoxe presentando aquí unha flamante premio Eisner, unha muller con xa unha chea de publicacións, de libros recoñecidos, que ven de presentar hai pouco, unha semana menos, 5 días, o seu último libro en Monteconto. Non, foi en Monteconto, sí. Bueno, para falarnos de todo ese percorrido, de toda esa transición tremenda que viviu ela, penso que ten ademais unha posición privilexiada, porque ela coñeceu o cómic en España nos anos nos que, bueno, comezaba o derribo, comezaba a caída daquilo que se chamou grandilocuentemente o boom dos anos 80 e 90, e está recolocada nese ecosistema. Entón, creo que é moi interesante non só coñecer esa súa trayectoria, sino tamén como ela, como un autor en plena madurez creativa, consigue atopar ese nicho nun ecosistema que é cada día máis complicado, máis agresivo e menos favorable, menos amigable precisamente co autor. Entón, nada, deixo-vos con ela, ofrecínme quedar aquí para amparala ante o público, porque eu lembraba a Emma moito máis tímida e máis tal, pero xa vexo que está moi soltada, que está moi... E xa me dixo, non, se queres baixar e velo desde abaixo non hai problema. Así que deixo-vos con ela e moitísimas gracias. Non te dicen aquí, pero... Bueno, antes de nada, moitas gracias a todos por vir, gracias Miguel Anxo de corazón como sempre, eu quero moito, sempre conta destas cousas que morro de vergoña sempre, pero bueno, é como algo, como, non sei, ao final
a pequena familia dos cómics aquí, desde logo Miguel Ángel Maiceo conhecemos de hai moito, para min é un privilexio considerarme a súa amiga tamén, así que, bueno, vou empezar a falar un pouco do que é a trayectoria, de como levo, pois, casi 20 anos xa vivindo de facer cómics, 17 casi, bueno. Entón, vou empezar un pouco desde o principio, claro. Aquí había, pero a idea era un pouco por si alguén non me coñecía moito, pero ao final vou non contar eu, así que tampouco pasa nada. Como empeza todo, Miguel Ángel xa se estará rindo con esta página, porque estos son os fanzines, non? Eu nunca tive, eu son arquitecto, aparte de dibuixante, e nunca tive formación artística, nunca fun a ninguna clase específica de cómic, máis alá de pintura desde pequena, uns cantos seminarios, algúns desta persoa tamén, pero bueno, eu enseguida desde moi pequena tive interese nos tebeos, os meus pais tiñan tebeos en casa, eu basicamente aprendín a ler con eles, familiariceime moi rápido coa linguaxe, non? Resultoume moi natural despois pois empezar a facelos. A mí sempre me gustou debuxar, nunca deixei de facelo. No colexio, ao longo dos anos, quen fai este cartel? Quen é que dibuxa de clase? Sempre me tocaba, contenta de facelo, claro. E claro, en realidade, unha das razóns nas que reside o tema de que eu estudiara arquitectura en lugar de centrarme en cousas máis artísticas é que para min facer cómics non parecía unha profesión posible, non? Debuxar non parecía como algo que poides dedicar a túa vida e poder mantenerte. Por lo tanto, eu sempre pensei que non ia deixar de debuxar nunca, pero nunca pensei na posibilidade de poder traballar en isto. Entón, eu facía as cousas, pois, basicamente por amor á linguaxe do cómic. Entón sempre estiven facendo cousas relacionadas coa autopublicación, os fanzines, aquí hai algunhas imaxes, que é un formato moi interesante en realidade como campo de probas para calquer persoa que teña certa inquietude no medio. E agora, co paso do tempo, digamos que este tipo de formato está revalorizándose cada vez máis. Aquí temos un festival moi bo, paralelamente ao Viñetas, que é o Autobahn, que de forma indirecta surxe un pouco do caldo de cultivo que se cocía nas xornadas de banda deseñada de Ourense, no Viñetas, toda esa a miña xeración, coa xente coa que eu acabei estableciendo como lazos moi fortes, non? Toda aquela primeira xeración que despois acabamos vinculados en Polaquia, en outros colectivos, non? Pois para min foi un impacto moi importante na miña carreira, sobre todo a hora de que, como tampouco sou a persona máis extrovertida do mundo, entón para min poder relacionarme con xente que se dedicaba a eso, de recibir feedback de primeira man, era algo como moi importante, non? Tanto no meu pequeno entorno de estar nun stand pequeniño en Viñetas vendendo as túas publicacións que facías en fotocopias ou en imprenta e tal, e logo ao mesmo tempo poder ter contacto tamén pois, con dibuixantes profesionais, acceder ás exposicións de dibuixantes profesionais que se realizaban en toda a cidade, etc. Non? Eu, digamos que aínda que non estaba estudiando directamente para o cómic, sí que estaba recibindo moita información e ao mesmo tempo estaba traballando moito desde o principio, non? Entón, chega un momento en el que eu acabo chegando por circunstancias, acabo chegando a Estados Unidos. Eu estaba exercendo como arquitecto, non tiña ningunha presa, pero gustaba moito dibuixar. Naquele momento tiña unha presenza bastante activa na internet, en blogs e tal, un pouco porque todo o caldo de cultivo que tiñamos no entorno galego, dos fanzines, que íamos a Barcelona e nos movíamos no entorno xa do Salón de Barcelona, que era o máis importante de España,
Todo ese tipo de conexións logo tamén se desenrolaban online, ¿no? A través dos blogs, de todas, antes, isto moito antes de Twitter, das redes sociales e tal. Entón, eu estaba dándome corta, ¿no? Falando un pouco con compañeros e tal, de que gracias a iso eu estaba como chamando un pouco a atención de xente do outro lado do charco, ¿no? Que me facía comentarios en Flickr ou que parecía que lles interesaba a miña forma de dibuixar, tamén invitados a xornadas de Ourense, tamén invitados a viñetas. Entón, falando un pouco con profesionais do medio, non? E como que de repente empeceime a creer que o meu traballo podería ser interesante profesionalmente, non para España, porque como explicaba moi ben Miguel Anxo, aquí non había posibilidade como autor español de poder vivir do TVO e incluso de poder publicarse naquel momento, porque non había prácticamente nada de sustrato, non? Onde desenrolaron a carreira de cómic, non como iso nos 80. Entón, chega un día que al final preparo un portafolio e vou a Barcelona e falo con editores profesionais, cun editor de Marvel, con un de DC e con un de Vértigo, e a reacción foi moi boa, e aínda que non conseguín traballo directamente, ao final acabei entrando no mercado americano, facendo exactamente o que me daba a gana, co meu propio estilo, e cando o fixen, para min sí que foi de novo como facer unha carreira, non? Porque a idea non era, o meu obxectivo como persoa que facía as súas propias historias, como debuxante, como escritora, non era claramente dedicarme a facer cómic con historias de outros, non? Eu quería simplemente coñecer o mercado e ver se podía crear, ou se podía encontrar unha audiencia, saber un pouco como moverme aí. Entón acabei entrando en Marvel. Como vedes un pouco en estas páxinas, a verdade é que o estilo non é demasiado superheroico, realmente, non? Eu estaba facendo pois cousas moi sucias, como moi de terror, serie negra, con unha tinta moi cargada, moi clásica, de debuxantes clásicos que me parecían interesantes. Iso, ao final, a capacidade de movimento e tal, permitiume como traballar como en determinadas historias que o mellor o estilo non era como particularmente académico para o que significaba o TV de superhéroes naquele momento, pero de alguna maneira eu pude aterrizar ali nunha oficina que se dedicaba como a héroes urbanos, Daredevil, Spider-Man, como cousas como moi afincadas no tema urbano e no tema como de terror urbano e no tema como desta oscuridade case de crimen, serie negra e tal, no que o meu estilo, ao poder desenrolar a acción e estar interesada e pasarme ben e pasalo ben facendo iso, pois adaptouse genial, estive ao final en Marvel 4 anos. Entón chega un momento, despois de 4 anos, no que eu, claro, estou bastante asentada en Marvel empeza cunha campaña extrañísima de mulleres nos cómics, mulleres en Marvel e tal, empezo a sentirme un pouco na peceira, como que empezan a estar as cousas un pouco incómodas. Chega un momento en que Disney compra Marvel. Entón, Disney compra Marvel, empezan a salir as pelis de superhéroes, lanzan os Vengadores, de repente as series pequenas e os espacios onde se podía realizar como traballo un pouco experimental, onde eu podía ter como certa liberdade e tal, empezan a estar moito máis angostos. Polo tanto, eu quería pirarme. Chega un momento en que eu en Marvel coincido con unha persoa que se chama Kelly Sue DeConnick, que era guionista, que tamén estaba en unha situación parecida a que estaba eu, falamos de facer algo xuntas, fora da editorial, como algo independiente de creación propia, a ver que tal tiraba. A min pareceume un momento fantástico, porque precisamente Marvel estaba como reorganizándose. Entón moitos dos meus amigos e da xente coa que eu estaba traballando por estar en TVOs como que traballaban nun campo máis experimental co que realmente vendían, que era coas existencias de ventas que se precisaban nese momento,
estaban perdendo traballos, estaba reestructurando todo, e eu vin o momento de dicir, voume tomar un pouco de tempo, vou facer algo pola miña conta, porque teño o diñeiro ahorrado de estar traballando pois en estos cómics durante 4 anos, e vou probar, e logo xa, cando me faga un pouco de nombre, podemos volver e facer como proxectos un pouco, quizáis un pouco máis mainstream, porque o meu nome, a pesar de non cambiar o estilo, pois pode ganar algo de peso si funciona, ¿no? Entón, con que liso de cómic teño unha aventura que é Pretty Deadly. Pretty Deadly é un TVO que se chama Bella Morte en castelán, está publicado por Astiberri tamén, que sae no 2014, e que é un TVO que é basicamente un western, sae en Image, que é unha editorial independiente, onde de repente nos temos o control da IP, a propiedade intelectual, o control de todo o TVO. Realmente vexome a mí mesma cunha compañeira como facendo fanzines outra vez, facendo exactamente o que nos dá a gana, cun apoio bestial por parte da editorial, e de repente para min o que ia ser unha aventura pequena, porque por outro lado en Marvel se habían cabreado bastante, pois claro, eu estaba un pouco como moi insegura, porque cando anunciamos este TVO, por exemplo, en San Diego, recibín un email de Marvel dicindo que estaba facendo, non? Que eu tiña unha carreira en Marvel e que isto tiña que realizarse en segundo plano. Eu estaba un pouco como flipando, en plan, porque non tiña ningún contrato de exclusividade, ni ningún trato favorable, máis alá de que a eles lles podía interesar a nivel mediático que eu estivera con eles, porque pues, non había moitas mulleres, era un momento no que o feminismo estaba un pouco como tratando de mercantilizarse no modo de superhéroes ali, xusto nese momento, non? Entón, ao final, lles dicen que nada, pero eu pensei, ahora foi, voume lanzar agora con este TVO que non vai vender nada e logo non vou tener un sitio onde volver. Sin embargo, Pretty Deadly tivo números de Spider-Man casi cando saiu o primeiro número. Por lo tanto, iso deu unha seguridade, unha voluntade de seguir facendo o meu propio traballo de creación propia brutal. E logo, aparte, dou tamén bastante seguridade económica. Evidentemente, iso foi unha sorpresa. Eu estaba bastante asustada, pero foi o que me permitiu naquele momento me encontrei no mercado cunhas posibilidades brutais dentro dunha editorial na que TVOs como Pretty Deadly estaban convertidos en bandeira, porque había como unha fuga de talentos total das editoriales máis grandes para facer o que lles interesaba a eles e poder ter o control do traballo brutal. Por lo tanto, nese momento volvín a escribir. Entón, o proxecto ID é unha historia como de 3 persoas que desexan cambiar de corpo por determinadas circunstancias. Este é un TVO pois, que evoca un pouco os fanzines que facía primeiro cando aínda non era profesional. Entón, neste momento, eu me poño a coordinar unha revista na que levo incluso autores galegos e españois a participar nela da escena independiente, e para apoiar a revista eu tamén escribo e debuxo nela. Entón, nese momento, que é 2016, eu lanzo ID e despois tamén lanzo Mirror, en colaboración cunha compañeira que coñecía dunha beca en Xapón, Hui Lin, que é unha dibuixante malaya maravillosa. Entón, nese momento eu estaba facendo Pretty Deadly, estaba facendo ID, estaba facendo Mirror e editando unha revista, todo dentro da mesma editorial, estaba como nun momento moi presente no mercado, ¿no? Evidentemente todo isto tivo como números moi dispares, non? A revista, a partir do 5º número, xa era imposible de mantener, pero ainda así a editorial apoiouna por 15 números máis, pero este foi o momento no que eu finalmente convertirme en autora no mercado americano. Que quere dicir autora? Que ao final son unha persoa que escribe nun segundo idioma e publica primeiro ali e logo trae as cousas aquí, e que se me recoñece igualmente, a pesar de que non poda ir demasiado e de que non teña unha presencia importantísima nas convencións ali, etc., me permite igualmente poder facer os meus propios libros baixo os meus términos
Estados Unidos, ¿no? Pero bueno, a partir de aí, con Bella Muerte eu acabo gañando un Eisner, que é como un premio moi reputado en Estados Unidos, e o Eisner en cuestión o recibo pola portada esa violeta que tenes arriba, ¿no? Polo último arco de Pretty en Seral, que son como 5 portadas enteiras, valoraron como que eran as mellores do ano, polo tanto deronme un premio Eisner. No periódico sempre o explican como os Óscar dos cómics. A verdade é que era un pouco fácil de explicarlo así, ainda que se sea unha cousa moi simple e moi horrible. Non é tan reputado como os Óscars, pero é o máis reputado dos TVOs americanos, non? Entón, iso realmente mellorou a miña posición como ilustradora, polo tanto, tiven acceso como a facer un montón de portadas, aquí son algúns exemplos destas portadas. O traballo de portadista interésame, pero non me interesa ni la mitad do traballo de cómic. Que pasa? Que facer un cómic é moi largo, económicamente é moi duro, e sobre todo como dicía mi padre, que sempre dicía que parecía que ia escapando do diñeiro, non? Chego a Marvel, deixo Marvel, primeiro son arquitecto, deixo arquitectura, logo metome nos cómics, chego a Marvel, deixo Marvel, e cada vez fago proxectos máis personais e máis pequenos e máis arriesgados, non? Pero bueno, creo que tamén é algo que me podo permitir porque teño unha situación relativamente privilexiada, non? Para poder arriscar e tratar de polo menos de tratar de fundar ou de desenrolar unha carreira que polo menos considere que é honesta e interesante, non? As portadas basicamente as collo porque o beneficio económico é maior, e para min todo este traballo de ilustración é sempre apoio o traballo de cómic. Antes eu me daba risa, non? Cando Miguel Anxo estaba comentando que ao final os dous deixáramos a arquitectura para dedicarnos ao que era o cómic. O cómic é un medio que é algo que realmente te atrapa, entón cando caes aí é moi difícil non querer volver continuamente. Eu probei bastantes cousas, aparte de que me gustan moitas cousas, me gusta ilustrar, podo ter interés en animación, nos videoxogos, na arquitectura, pero o que é o medio do cómic é algo como tan brutal, no que tes un control tan salvaxe de todos os campos de expresión narrativo e visual, que é moi difícil de ignorar, como se tes a posibilidade de dedicarte a iso, aínda que sexa o máis precario de todos, vas a caer aí, ou vas a buscar a forma de financiarte de calquer modo para poder chegar a poder seguir facendo o cómic, non? Eu creo que pola xente que coñezo que lle gusta o cómic en realidade e que senten paixón por este medio, eu creo que todos estamos así, non? Todos estamos buscando como a forma de poder prepararnos, non? Para facer o seguinte proxecto longo, o seguinte proxecto arriscado e tal. Esta tamén son un par de exemplos de ilustración. O da dereita, o da esquerda, sí. O cartel do Salón de Barcelona do ano pasado. As dúas de arriba son como cartas de Magic, que tamén como algo moi popular. Abaixo é unha ilustración para un videoxogo, o lanzamento do videoxogo de God of War, da última entrega. O seguinte é un traballo que fixemos que me chamaron para unha cousa como moi refinada de un whisky escocés de Ardbeg, non? Como cousas moi extrañas que non teñen moita conexión, pero que son divertidas de facer de maneira puntual e que logo axudanche como a ter como unha base económica posible, non? Para despois meterte nun proxecto como o meu último proxecto no que estive en 4 anos, non? Vou poñer un pequeno vídeo de 1 minuto para introducir o que é este traballo. Este proxecto é un corto animado que fixen con Luis Jan, que de feito está no público, un amigo que foi como
un pequeno teaser, un corto, non? Con forma de corto animado para presentar o que era o meu novo libro, Anzuelo. Bueno, casi todos os nomes que están aí están nesta sala. Este foi un proxecto de corto que fixen para o lanzamento do libro en Estados Unidos. A verdade é que neste libro sí que finalmente quizáis o momento no que eu realmente vexome como autora completa, máis ou menos asentada, ou asentada por fin no mercado que me queda no outro lado do charco, ¿no? Anzuelo é unha novela gráfica de 300 páxinas na que invertín 4 anos na miña vida, case como facer outra carreira de arquitectura. É un proxecto bastante complexo, sobre todo porque eu estaba deseñando unha distopía e de repente non me daba conta que tiña outra distopía no outro lado da porta. Eu comecei este proxecto en 2020, un proxecto de terror climático, con tono super pesimista. Eu estaba asumida nunhas lecturas extrañísimas porque quería facer unha historia de terror, achegándome todo posible a filósofos pesimistas de como un entorno moi nihilista para refinalo e tal. A partir de agora o que me gustaría facer un pouco na charla é como explicar o proceso, non? Porque a parte falar só da carreira é como un pouco, bueno, pois aquí cheguei e fixen a miña novela gráfica que considero de verdade por unha vez, non? Sin embargo, eu creo que a posibilidade de ter esta plataforma na Real Academia de Belas Artes para poder falar de cómic, a min me tira como explicar un pouco como se chega a facer un cómic, non? Que non é só fecharte na túa casa e poñerte a escribir, non? Cando a xente pensa en cine ou pensa na arquitectura ou pensa como se fosen todo como artes como con máis valor, pero con un desenrolo como máis complexo. Facer un cómic é como super complexo, precisa como todas as historias, non? Que para refinar unha historia, para que se te ocurra algo, tens que traballar moitísimo. Eu realmente non he cambiado moito de forma de vida desde que he estudiado, desde que me plantexaba como afrontar calquera proxecto, non? Un proxecto necesita moita investigación. Entón, por un lado, tamén hai que dicir que eu son bastante escritora, debuxante de método. Entón, cando eu metome nun proxecto, só penso nese proxecto, só leo cousas dese proxecto, só vexo cousas relacionadas con ese proxecto para empaparme e mergullarme todo o que poida. Entón, aquí, por exemplo, pois veis un pouco o que son o tema dos libros, pero non son só libros. A min hai algo que sempre me enfada moito, non? Dos debuxantes, non? Dos debuxantes de cómic, precisamente. Cando me din, non, é que eu
non leo cómic para facer cómic, eu non me interesa ler cómics, non? Eu leo moitos cómics, xogo moitos videoxogos, vexo todas as películas que poido e leo todo o que poido. Quero dicir, eu son unha persoa que para poder crear necesito como chearme de cousas, como necesito conseguir motivación metendo todo o posible dentro do meu cerebro, porque necesito motivarme, como necesito, cando leo algo que me inspira ou cando vexo algo que me inspira, eu teño ganas de crear. Son ese tipo de creador. Non entendo para nada cando alguén me di non, é que non, prefiro non ler nada ou non ver nada para que non me contaxie, para que as ideas non penetren na miña historia e non me contaminen e tal. Eu o que queiro é disfrutar do medio todo posible, porque aparte de ser debuxante e creadora de cómic, eu sou un fan e sou aficionada ao medio e amo esta linguaxe máis que nada no mundo, non? É o tema da ficción e do xénero, o xénero hoxe ademais é como super amplio, xa non ten esa idea denostada, non? De si traballas en terror, en ciencia ficción ou en temas deste tipo, non son máis que metáforas, non? Metáforas para a problemática actual. Ao fin e ao cabo eu dime conta deste proxecto mismo, non? Eu estaba creando unha distopía climática e de repente estábamos todos con mascarilla fora, sen poder sair de casa, nunha situación aterradora, e eu estaba pois desenrolando unha cousa diferente, pero ao mesmo tempo que tiña unha conexión brutal, non? Que é a realidade, non? Que está todo ben vínose abaixo, non? Entón, pois nada, por exemplo, a primeira fila de arriba son como o primeiro é un tebeo, o segundo son como os bocetos de Hayao Miyazaki para Náusica, o terceiro é unha serie de robots dos anos 80 que se chama Gundam, no que fai unha reflexión moi importante acerca da empatía, do autismo, en fin, cousas así, non? A tira central son videoxogos no que me interesan moito como elemento narrativo, porque precisamente traballan moito coa imaxe e coa inmersión. A imaxe, a inmersión e a atmósfera é como creo que é o fundamental para poder entender o meu propio traballo. Eu estaba desenrolando unha distopía no que o mar sube, mergulla todo o mundo e directamente o devora, e despois a idea é que hai tres nenos superviventes que deciden negarse a cometer calquera acto violento, rechazando totalmente a violencia a pesar de estar desesperados, non? É como unha especie de idea de ir en contra do señor das moscas, non? En certo modo. A última tira son películas. A primeira é de Solaris, de Tarkovsky. A segunda é Eureka, unha película xaponesa do 2000 sobre tres persoas que desenrolan un vínculo despois dun trauma, despois de que un autobús de ser os únicos superviventes dun asalto a un autobús. A terceira é o das golondrinas, unha peli china de hai uns anos no que é un retrato da China rural na que un dos personaxes ten unha relación moi especial cos animais que ten no seu terreo e tal, entón como inspiroume bastante. A última de Cairo, que é unha historia de fantasmas xaponesa, na que os fantasmas son moi tristes, non? É como estos fantasmas son exactamente iguais que o que son os fantasmas galegos, non? Esta idea de tristeza, do folclore e tal, Anzuelo ao final acaba sendo como a miña obra máis afincada aquí na terriña, un pouco en temas de sentimento, de morriña, de a creación, de todo un trasfondo misterioso e paranormal que evoca moito esa tristura dos nosos mitos, non? E que tamén coincidía pois con esta película en particular, pero non só iso. Para facer unha historia sobre el mar, como xa os dicía, non? Eu son como creadora de método.
Entón fixen varias navegacións para entender como me sentía eu de cara a este elemento, non? As primeiras son navegacións que fixen puntuais como para unha goleta de 29 metros no que tivemos que pasar por un temporal, estivemos como 4 días fatal, con bastante medo e tal, pero claro, todo iso era ir tomando notas, vaya, en plan, mirar a proa non poder moverte, estar nun espacio reducidísimo con 14 persoas, a metade todas verdes, vomitando, con moi poucas para as guardias, facendo turnos de 3 horas, todo ese tipo de experiencias son brutais para logo, cando afrontas unha historia, non, ter como sensacións, non, recordar. Eu, por exemplo, aquel viaxe foi terrible, pero non podo deixar de pensar en levantarme ás 6 da mañán e ver todo plateado, estar con Iñaki, como capitán de barco, tratando de localizar as boias para directamente non pasar polos cables, porque non había diferencia entre o ceo e o mar, era todo plateado, a idea era totalmente Lovecraftiana, unha sensación de terror alucinante, super inspirador, non? É moi romántico ao final, non? Entón, non sei, este tipo de experiencias son maravillosas. A última banda é como, porque eu, gracias a este libro, fixen conexión con Alfredo López de Cema e coa plataforma de Cema, que é a coordinadora de Galega de cetáceos, que teñen base en Vigo, non? Esta xente leva a proxección das costas dos mamíferos galegos desde hai 11 anos, creo que foi o aniversario, non? O ano pasado. Coñecín a Alfredo, como estaba como moi pensando moito en cetáceos, en o mar como elemento, etc. Ao final, claro, Alfredo é un contacontos increíble e axudoume un montón como a entender partes do mar nos que eu non podía chegarme, non? Porque eu non tiña ese coñecemento que el tiña sobre as criaturas ou non sei, tiña moitas experiencias que compartir e ao final, claro, engancheime, agora vou con eles case sempre que podo. As ilustracións esas de acuarela foi dunha colaboración que fixen para a Orca Ibérica, que é como outra coordinadora que se montou paralelamente cando empezaron as interaccións das orcas en 2020, non? Eu estaba facendo todo isto do mar, ao mesmo tempo as orcas estaban pasándose bomba, eu estaba debuxando orcas, falando con esta xente, bueno, a verdade é que son estas experiencias vitais son como moi importantes e cambianse moito, non? Entón, gracias a isto eu empezo a traballar, non? Isto, por exemplo, é como unhas ideas, o sea, como traballo de proceso xa, non? O que os bocetos, pensar en ideas, desenredar personaxes, tratar de pensar en paisaxes, non? A verdade é que o TVO como un medio tan amplio en que se pensas un pouco en como se desenrola unha película, aquí nos facemos guión, desarrollo visual, diseño de producción, debuxo, storyboard, guión, absolutamente todo, non? Dirección. Temos que controlar como todo o que é o proceso, non? Enfrentalo como dunha forma moi global. Entón, claro, date moita visión. É como que desde o cómic podes dedicarte a moitas cousas, pero non a moitos campos, pero non todo o mundo de outros campos é capaz de facelo todo como desta forma, non? É como, no mellor non somos expertos en nada, pero non somos expertos en todo, pero polo menos somos capaces de ter unha conversación, non? En todos os campos. Pasamos. Se me deixa. Vale. Bueno, con un pouco o traballo de viñetas, non? De facerte como un catálogo de imaxes para crear un pouco a idea. Bueno, aí vedes un pouco que o traballo de storyboards. Eu traballo storyboards en libretas, o sea, non paro de ter libretas, evidentemente 4 anos de libretas é como unha montaña de libretas. Bueno, é como algo un pouco simplemente anecdótico, non? Para que vexades, pero se os fixades na parte de abaixo, non? As imaxes son prácticamente iguais que o final, non? É como basicamente super parecido.
traballo de guión, porque claro, logo isto tens que contalo, porque tens que vender o proxecto. Entón, pois ao principio, pois escribes un montón de textos absurdos con reflexións de temas dos que queres falar, pois de carácter filosófico, das túas chorradas, logo acabas escribindo, pois eso, máis libretas, e logo ao mesmo tempo tratas de facer un guión completo. Eu neste caso, como me dedicaba a escribir e debuxar ao mesmo tempo, son bastante autoindulxente, porque pareceme ridículo poñerme a escribir unhas descripcións se os podo máis ou menos debuxar e imaginar ou nada nunha página, polo tanto os meus guións son prácticamente diálogos. Non me corto dicir que moito destes diálogos logo os paso a limpio, pero a mitade se me ocurren nos cafés cando baixo pola mañana, que desde a pandemia non parei de baixar o bar todas as mañanas. E logo isto é un pouco xa o formato para tratar de vender o proxecto aos teus editores, claro. Escribes como 50 versións distintas, porque primeiro o pitch, despois outro máis detallado, despois outro que pueda entender a persoa co que estás traballando. En este caso eu traballei con editor desde o comezo, que é a primeira vez que o facía, pareceume como unha experiencia brutal. Esta persoa, que aparte éramos amigos, David Brothers, tamén estivo pechada na pandemia, era hablar todos os puñeteros días do TVO, sen parar, compartir cousas e así. Logo foi como a idea de cambiar o estilo, o que vos enseñaba antes era basicamente tinta, neste caso eu cambiei a acuarela. Eu todavía non sei usar as acuarelas, é unha técnica terriblemente dura, é unha técnica super complexa que cambias o papel, te cambia a técnica, cambias os pigmentos, cambia a técnica, cambia calquer cosa que probes, va a cambiar un montón as cousas. Polo tanto eu lle tiña moitísimo medo ao auga, tanto que comecei traballando en superficie plana e lesioneime no proceso. Tiña todo tipo de tendinitis, a de golfista, a de tenista. Al final tiven que montar un tinglado para traballar na superficie normal de 45 grados, como traballan os acuarelistas normais. Pero como se trataba dunha obra de TVO, no que eu non podía gastar diñeiro suficiente para facer unha viñeta, un papel distinto, entón eu quería traballar con formato de página, polo tanto tiña que poder controlar o que era o movimento da auga. Por lo tanto, acabé montando un tinglado aí, con 2 perfiles en L, con a página colocada, para poder xirala varias veces e tal. Ainda así, pois era tremendo, porque cada 2 por 3 accidentes, como que veis abaixo e tal, pero bueno, é unha aventura, verdade, porque unha cousa que a mí me parece importante é como que cada historia te pide como unha estética, como xa falábamos antes, a idea do que era a inmersión e a atmósfera para mí o máis importante. Polo tanto, era moi importante a idea de usar as acuarelas, entón, ao final, pois, despois de 300, pois xa máis ou menos fixen as paces co medio, despois de 300 páxinas, pero ainda así foi como un proceso bastante complexo, no que a idea original era ser máis indulxente co error, soltar un pouco o estilo e facer as cousas como cunha estética amable, precisamente para dialogar coa idea dos nenos protagonistas e do rechazo, a violencia, etc., para conseguir como unha idea de casi de conto para nenos, pero bueno, ao final foi un drama. Agora, cando vexo o libro completo como obxecto, o ben impreso que está, estou bastante contenta, pero bueno, era complicado. Aquí hai uns cuantos exemplos de narrativa. Unha das decisións que quería era que a poder controlar pois precisamente lo que era toda a narrativa coa imaxe, traballar moito coa imaxe, escribir coas imaxes, todo posible. Entón hai cousas como, por exemplo, nesa página que vedes dos paxaros, na que os pensamentos están debuxados en lugar da realidade, non? Eu non estaba como, non quería abusar do texto, non quería traballar con caixas de texto para explicar as cousas que estaban pasando, entón procurei debuxar todo o posible. E logo tamén un pouco o que os comentaba de
traballar a violencia e o estrano como de formas así moi estética, moi pouco literal, con esa paleta pouco saturada e tal, e logo poder utilizar esos vermellos como para forzar a idea de que algo estaba a pasar, ¿no? Todo isto son decisiones como bastante pensadas, a pesar de que todo parece como moi natural, non? Que era a idea, non? A idea de que parece que non custa moito esforzo e tal. Pero bueno, ao final, como vedes, é como un proxecto moi largo, é un proceso complicado, moi interesante, no que te mergullas ali 4 anos e despois, cando deixas ir, pois parece que te has cambiado de cidade ou algo, non sei, como quedas un pouco... eu todavía non he soltado porque estou falando moito do libro, porque acaba de salir, o sea, saiu en Estados Unidos en novembro, en Francia saiu en xaneiro, e acaba de sair aquí en España con Arsiberri. Polo tanto, o teño moi presente porque non podo deixar de falar dele, de volver a recordar, de volver a pandemia, de volver a contar o mesmo, non? Pero bueno, quería usar un pouquiño da charla de hoxe, un pouco porque quizá ao final a idea de facer TVOs era para non ter que falar coa xente, non? Cando eu empezaba a facer TVOs na miña adolescencia era como para buscar a forma de ensimismarme e de aislarme un pouco e tal, e ao final aquí estou como ofrecendo isto a todo o mundo, pero o que mellor fala de min é o meu propio traballo, non? E logo a última página como a fase final, que é un pouco que vos contaba do tráiler, a fase final de que ti fas un TVO, pero o TVO non pode quedar no caixón, por tanto, todo o traballo de promoción, todo o traballo de colaborar coa editorial, de buscar publicista, traballar tamén con ese apoio e tal, como que é tremendo, non? Entón, ao final, pois nada, un pouco para explicar todo o proceso de todos estes últimos 4 anos. E bueno, é un pouco o que son aquí. Quizáis este TVO sexa o máis interesante que fixen hasta... Quizáis non, quero pensar que é o máis interesante que fixen ata a data de hoxe, porque para nosotros o último traballo sempre é o máis importante. Sempre podemos mellorar máis, vamos a facer libros mellores antes de que todo se acabe, non? A idea esta, a idea de quizá arrogancia, ambición, todo isto é moi necesario como para poder sacar, pois iso, un libro tan bestia e de dedicarle 4 anos, non, a reflexionar e a alienarte para traer algo de luz no medio de eso, de unha situación que bueno, que o TVO, a temática do TVO tamén era moi oscura, como ao final non deixei de refugiarme aí de todo e tal, de facer terapia eu mesma, non é o libro máis persoal e máis arriscado que fixen nunca. Agora sou bastante tranquila, pero facendo isto en medio de todo aquilo non sabía se iba a poder publicarse, non sabía que iba a pasar, non sabía se iba a poder acabalo. De feito, o que lembro é que cando mandei os archivos, cando subín os archivos e dinlle acceso ao servidor e dinlle acceso á xente da editorial, o primeiro que pensei foi, xa me pode pasar calquer cousa, sabes? Xa pode pasar o que sexa, que polo menos este libro sae para adiante, non? Pero bueno, é un pouco para explicaros o nivel de involucración o moito que engancha e o moito que demanda. Entón, espero que vos teña parecido interesante a conversa, non teño moito máis que dicir. Moitas gracias pola vosa atención, e se despois de hoxe algún de vos les aparece acercarse a algo da miña obra, pois ou simplemente ir a dar unha volta polo mar, tamén me chega, tamén me resulta como que xa merece a pena o esforzo de estar aí enfrentándome a vos aquí nesta sala a oscuras coas miñas cousas detrás.
Moitas grazas pola vosa atención e agora se queredes alguén ten alguna pregunta ou se Miguel Anxo quere venir arriba e falar un pouco. Bueno, moi ben. Bueno, pues eu me apresento ao final un pouco, que non sabían en que hora. Moi bien, perfecto. Bueno, pois xa sabedes que se queredes facer unha pregunta, algún comentario, eu mentras as pensades sí que querería facerlle unha primeira. Unha das cousas que eu creo que queda clara na exposición que vais de facer, Emma, é que o terreo no que te moves confortablemente e o levas facendo tanto cando colaboras con xente que escribe como cando escribes os teus propios proxectos, pero ese territorio é o territorio da ficción e particularmente ademais moitas veces claramente alineado na fantasía. Me chama a atención no proceso de evolución que tivo o medio e que agora en paralelo eu penso que se está dando moito tamén na televisión, é dicir, no que son series, na produción cinematográfica, na novelística, que é unha polarización moi grande e de feito cunha presenza, eu creo que predominante, do basado en feitos reais. É dicir, hoxe en día, e a ver como digo para que non soe, pero si o que contas é un accidente que tiveche hai 5 anos, ti, cando conducías ti e tal, é como si no momento en que dis basado en feitos reais hai como unha especie de plus xa engadido que lle presupón un interés. Como lle pasou de verdade é interesante. Eso presupón, por un lado, esa convicción tremenda de monos autosatisfeitos que temos seguramente a maioría de que as nosas vidas son interesantes cando son dunha planicie que se achega ao absoluto. Entón, me parece unha aposta moi clara a que faz pola ficción. A min particularmente tócame de feito especial. É unha opción, digamos, determinada por unha convicción, ou é simplemente porque, digamos, é polo que falabas, o tipo de películas, o tipo de literatura que lees, o tipo de, bueno, os videoxogos en xeral teñen xa máis tendencia a funcionar no campo da ficción, ou é por outro tipo de conviccións? É que, claro, eu creo que é máis que nada porque pola miña naturaleza persoal de que non soy unha persona demasiado extrovertida en xeral, que me resulta moito máis doado traballar con metáforas, non? Isto dicía Ursula Le Guin, por exemplo. Ursula Le Guin é probablemente a miña escritora favorita, unha das. É unha persoa como que sempre estivo como bastante discriminada, a pesar de ter como libros increíbles e moi valorados, precisamente por moverse en claves de ficción, ¿no? Como a literatura, eso, como planteamento anarquista dos desposeídos, ou unha esquerda da oscuridade. Agora mesmo esta autora, como ha sido moi revalidada, morreu sen un Nobel, como moita crítica e tal, pero claro, porque ela facía sempre
ou por exemplo alguén como Mariana Enríquez agora, que está como moi de moda, non? Que publican anagrama, pero ela fai terror, literatura claramente de xénero, non? Pero claro, todo trátase como de camuflar e tal. Para min é que traballar un pouco con eses conceptos, aparte de que síntome moito máis a tal a nivel persoal para hablar de problemática que me importa e tal, porque evidentemente os meus proxectos son como terriblemente persoais. Hai como cousas autobiográficas, a primeira página dos gusanos angolando, autobiográfica absoluta. Evidentemente eu non tiña como unha retaila de Ligoti de falar de pesimismo, non? Tan bestia, porque tiña moi poucos anos, pero todavía lembro que os gusanos nos dedos, claro, todo ese tipo de sensacións e tal, claro, este libro en particular, que é como que evidentemente como moi afincado na zona, na visión de flipar co mar, de temer ao mesmo tempo, de estar fascinado ao mesmo tempo, é como super localista, super galego, non? Levo que o título afora tamén castelán, galego, como unha idea de como evidentemente estou falando de cousas coñecidas todo o tempo. Incluso mi idea, claro, un traballo de ciencia ficción dura o que sexa, claro, non deixa de hablar de identidade, de aceptación, hai como determinados temas como que son moi recurrentes, tanto na obra que eu escrita hasta agora, non, nestes últimos anos, que son precisamente a empatía, a identidade, a aceptación, o terror corporal, terror climático, todo este tipo de historias, non, que son como problemática como moi política que a min me interesa. Entón, eu síntome moito máis capaz de reflexionar, de traballar de un modo máis interesante dentro dun marco de xénero, porque podo especular, podo moldear, modificar as cousas ao meu antoxo para tratar de levar a conversación a puntos un pouco extremos para volver ao medio, non dar nunca ninguna resposta. É unha cousa, por exemplo, que non soporto como autora, é como tratar de pontificar, de apostolar, non? De poner solucións a este tipo de cuestións. Entón, algo que creiro é plantexar un campo de xogos para facer preguntas, non? Logo, por outro lado, o que busco tamén é como establecer unha conversación co lector, buscar certa complicidade. Nunca non explico demasiadas cousas, a xente sente sempre un pouco perdida, non? Como, entón, desa forma, cando ti entras aí, a idea de que te podas quedar pensando neste tipo de cuestións que tamén te parecen importantes e tal, para mí é o máis satisfactorio, non? É un pouco o meu objetivo. Ao principio eu tiña pois un pouco de dúbidas acerca deste tipo de formato, non? Porque sempre ves como hai xente que entra moito, hai xente como que se queda andando, pero que claro, que non cerra, ou é que non tal, non? E ao final, como parece que agora mesmo sí que he chegado a un punto non que eso, como que parece xa como algo identitario, non? Como autor, e como que a xente é o que me pide tamén, non? Como que va a buscar, que creo que quere mergullarse aí nestes tipo de cuestións, non? E como que me interesa moito tamén traballar co que é a atmósfera, coa inmersión, co que é a construcción. Os meus mundos normalmente sempre son vivos e fan cousas, non? É como unha cousa, como que se comen a xente, non? A xente trata de evitar como é como que a xente o que busca é como sobrevivir a eso, non? Pero o conflicto non está entre as persoas, está entre o que é o individuo e o que é a naturaleza, non? Entón, pois non sei, ao final non deixo de traballar en algo como totalmente como este romanticismo decimonónico, como esta idea de tristeza, de podredumbre, de caimiento e tal, e buscar un pouco de esperanza en eso, ¿no? Entón, claro, a min poder traballar como en determinados entornos un pouco máis deseñados por min, sen aplicarse a algo como meramente real, pois me parece máis interesante. Por outro lado, a mí, por exemplo, non me interesa o true crime, non me gusta o morbo das historias autobiográficas en xeral, nunca sería capaz de falar destes temas en clave autobiográfica ou máis costumbrista.
Alguén se anima? Hai unha pregunta. Quedache tempo para dormir. Porque é unha pluriactiva, non paras. Claro. Correches el camiño, correches outro. Eu felicítoche e a cada Quen preguntaba por Mientras teña enerxía, se poidera non dormía, pero xa cada vez teño máis sono. Quen quería preguntar para lá? Yo, bueno, yo he venido aquí acompañando a mi amigo Chema, pero yo no te conocía y me han hablado maravillas de ti. Entonces quería aprovechar que te tengo aquí para preguntarte si me recomendarías alguna obra en concreto o desde el principio. A ver, a lo mejor va a ser la última. Puedes pillar la última. Y luego si te gusta, para eso vas atrás, por curiosidad. Pero a mellor vai ser a última, seguro, vaya. Sí. Bueno, se me preguntaste el otro día, pero después de esto, ¿llevará qué? Ah. ¿Qué tienes? Bueno, ahora volví a Bella Muerte porque acabé bastante mal emocionalmente de Anzuelo, porque foi como tamén un momento vital moi heavy, entre que aparte da pandemia pois perdí a un par de membros da miña familia, dous gatos, meterme aí foi como teño como un pouco que aparcar esta etapa, pero acabei esgotada, o sea, acabei claro, que é un pouco como non poden profundizar moito nos temas do TVO, pero en realidade como que alienei moito para reflexionar como sobre determinadas cousas, como que bueno, que ao final como que te transforman moito e tal, entón como quería, agora o que quero é relaxarme, recuperarme, pasarme bien con alguén, colaborando e tal, pero bueno, teño xa algo na recámara, pero agora é o momento guai de poñerme a ver cousas novas, facer investigación pola miña conta, e tratar de apuntar ideas e tal, non? O proceso do principio, que é como super divertido, o que os ensinaba de as lecturas, ou non sei que. O seguinte será como moito máis, non vai haber nin un árbol, creo. Vai a ser como moi industrial, moi, non sei, como algo totalmente diferente, non? Moi arquitectónico, moi duro, non? Pero sí, quero cambiar un pouco de entorno para facer algo distinto, pero bueno, por agora mesmo estamos co cuarto arco de Bella Muerte, que é como divertido, eso acompañada outra vez, facendo tamén portadas para ir como capitalizar o momento, non? É como sempre así, non? O que a verdade é que os TVOs, eu evidentemente levo vivindo dos TVOs xa un montón de tempo, moito máis que a min, pero a idea é como que vas como reorganizando, non? Que é unha cousa que se move como a fogo lento, non? Ti vas construindo como unha biblioteca, que logo iso, cando xa non podas dibuixar, pois esperas que te dé un pouco, non? Pero bueno, agora mesmo eso, estou diversificando un pouco, máis que nada para baixar. Como os comentaba, ainda non cerrei o libro porque estou hablando continuamente del, facendo promo e tal. Entón, como ata que a cousa se calme un pouco, pois o mellor xa veremos o ano que ven e tal, xa empezarei un pouco máis en serio, pero por agora estou tratando de descansar. Falache agora para o próximo proxecto de ambientes industriais, seguramente son moito máis arquitectónico. Nese sentido, na banda deseñada é lexión, a cantidade de ex-arquitectos que foron desembarcando por ali, é dicir, Daniel Torres pasou por arquitectura, François Schuiten, o irmán de François que incluso exerce, Guido Crepax, o de Valentina, Guido Buzzelli, que foi tamén. Hai casos como de Schuiten ou como de Torres que é evidente, que é evidentísimo. No teu, que crees que eu levo moitas aportou? Cousas.
Eu traballaba, como arquitecto, traballaba imaginando as historias da xente nos espacios, como interaccionaban. No cómic pásame que o propio espacio que me come a xente, sabes? Entón, sempre traballo como un pouco como neses niveles, como sempre acabo pensando como que o que rodea aos personaxes é como igual de importante que o que rodea que os propios personaxes. E logo, evidentemente, tamén no que é a circulación, o tempo, o control dos movimentos, non sei, eu traballo todavía moito en planta, para os cómics tamén. Sí, trato como de deseñar, de facer planos, mapas, cousas, sempre. De facer plantas os edificios, todos os espacios trato de termos en cabeza, porque eu non me gustan moito, o único que fago é non traballar co ordenador. O AutoCAD non o volvín a tocar, porque, en fin, pero bueno, pero sí que pareceme fundamental entender o espacio precisamente para que, non sei, porque me parece como fundamental a circulación dos personaxes, saber como se moven, sentir que é como algo táctil. Sí, o elemento espacial. Despois, por suposto, a antropoloxía, non? Como se comporta a xente, que tipo de relacións se xeneran según como lle afecta o espacio, os personaxes, etc. Eu creo que son niveles como os mesmos niveles, exactamente os mesmos nos que traballaba na carreira. Logo xa, pois evidentemente, logo facer un edificio, facer un cómic é algo moi diferente, non? Pero bueno, os mesmos elementos. Tamén creo que se non tivera feito a carreira de arquitectura, sería moito máis difícil organizar o meu traballo durante 4 anos, sí, porque é un pouco como facer o fin de carreira a lo bestia, ¿no? A sistematización. A sistematización, o ese pensamento caótico de ter como moitos frentes abertos ao mesmo tempo, coordinar, tratar de xuntarlo todo ao final, os temas de investigación e tal. Eu creo que parte tamén está aí, ¿no? Pero bueno. Alguén se anima? Que modosiña sodes? Pois, fala, bueno, non sei como imos de tempo. Vamos ver. Sí, pero... non. Pero bueno, tampouco pensé. Felipe. Sí, dime. Vamos a ver, bueno, no es agradeceros el que haya un recuerdo en vuestros dibujos del Norte Miguel Ángel, muchísimo, en los tuyos. Yo los conozco menos, nosotros lo conocemos, es un clásico, hablamos por ahí, es un clásico para nosotros. No es agradeceros que veamos la ciudad, es agradeceros que en ese mundo de ficción no perdáis de vista la ciudad, que es el mayor disparate y la mayor ficción que hay en la ciudad viva. Miguel Ángel no duda en dibujar edificios del Ágora del Orzán y la gente se cree que es ficción. Y no, sabemos que no. Entonces, esa última referencia que decíais, para no ir todos a hablar de la autoficción, a hablar de nosotros mismos, sino seguir hablando de lo de los demás, del mundo en que vivimos, del mundo en el que se deslizan las ballenas y las gaviotas. Bueno, que está en el parrote sale, lo que pasa es que creo que no metí ninguna. Bueno. El parrote está en el cómic. Sí. No me acuerdo. Bueno, que sí vemos que es una manera para unos relatos que han alcanzado un nivel extraordinario. A mí lo que más me ha asombrado hoy es esas palabras que surgían, Marvel, eso a mí me ha dejado Ursula Le Guin. O sea, estamos en un enorme mundo. Miguel Ángel con sus editores franceses, y además habéis empezado una escuela de arquitectura, que es muy poco, no, pero es muy poco, sabiendo que ahora hacéis unos magníficos relatos. Sabéis que los arquitectos nos hemos quedado en el icono, relatamos muy mal, sois auténticos relatores, y eso es cómic, el cine. O sea, que estamos viendo, y además vosotros dos sois un ejemplo perfecto, cómo se ha disparado un arte que tiene enormes relatos. Ahora tenemos que leer el cuerpo, a ver, que estamos ya temblando de lo que pueda venir con el cuerpo.
Tenemos Estamos, facilísimo. también te diré que estamos, yo de momento conozco mucho más lo de Miguel Ángel, iba a decir que Ya. conozco todo, pero no es cierto, porque también tenéis ya editores, pero de Miguel Ángel esa familiaridad con que nos ha tratado siempre, hay edificios emblemáticos de La Coruña que aparecen en el fondo del mar, en alguna viñeta de él, entonces ya... Se queja porque es de él. Bueno, eso es lo demás, pero... Bueno, oye, no sé, yo estoy bastante asombrado. Tú nos has disparado todo lo que ya sabíamos con América y con Marvel y con ese mundo en donde la industria del cómic se ha desarrollado como una película. Cuando nos dices que da mucho trabajo hacer un cómic, claro que da. Si nosotros, pobres de nosotros, hacemos una pequeña imagen para un concurso y ya nos creemos... Yo al principio decía que había dejado la arquitectura porque era más fácil, porque como se tardaba menos en sacar un cómic al final. Mira, 4 años de ahí a hacer un edificio, pero más o menos el mismo tiempo, ¿ves? No, se tarda más en hacer un cómic, ya lo estamos viendo. Pero digamos ya, hasta ahora con Suiten, Moebius, fíjate que son todos muy extraordinarios para un arquitecto. Está feliz un arquitecto allí viendo mundos construibles, algunos... Hombre, porque al final traballamos no mesmo plano, non? O plano das ideas, o plano das imaxes, o plano da antropoloxía, o plano de entender a psicología dos personaxes que van a habitar, se xa unha casa ou unha historia, non é o mesmo. As historias que van a ocurrir dentro dunha casa, as especulacións, todo iso, o plano de pensamento é moi similar. El entorno, hacer un entorno creíble, todavía hace falta unos pequeños elementos, esas cosas que hacía Schwitten, esos capiteles desmesurados, esos mundos que se desplazan, edificios que se desplazan por el universo. Sí, unha pasada. De esto que falas, o que me parece moi interesante que Emma, pues eso, é un exemplo privilexiado, é como incluso un mercado tan estereotipado como era o mercado americano, no momento en que abandonou o heroe, a xente que ten, pues bueno, máis de 60, 70 anos, coñeceu aquel tempo dos heróis americanos, Flash Gordon, como se chamaba o mariñeiro, tal, bueno, son un desastre para os nomes. Cando sustitúen polos superheróis, entra en xogo toda unha maquinaria industrial xa moi ben pensada, e os resquicios que quedaban eran os dos independentes máis puros, é dicir, Truman Quaterly en Canadá, tal, é dicir, xente que se mantiña entre o underground e ese neocostumbrismo que se foi desenvolvendo, tal. Pero Emma non, Emma é xa pertencente a unha xeración que consigue atopar dentro dese mercado un espacio que non está exclusivamente nas marxes, sino que, como ela explicaba, ten xa unha proxección editorial tan importante, e as propias majors, pues eso, Marvel, DC, non lle fan ascos e siguen contemplando claro, esa... Outra cousa é que ti teñas ánimo de volver aí. Pero porque é interesante, o que pasa que non é a túa cousa. Claro. É un momento que ao final é como un traballo moi continuo, demasiadas horas. Eu cando estaba en Marvel ao principio, que estaba moi involucrada, eu traballaba de orde de 10 horas ao día, todos os días, non fin de semana ni nada. Eu en un momento en que, home, eso con 30 o mellor o faz, sabes, o 20 algo, pero despois é un pouco como... Aparte que, ainda que é interesante, e logo podes controlar os seus tempos de forma distinta, o meu objetivo sempre foi iso. O sea, eu non me era difícil chegar a escribir nunha segunda lingua, non que vivindo no outro lado do mundo, no que o contacto cos editores directamente, que só hablan un só idioma, sabes?
como, non sei, pois só por email ou o que sexa, non? Como é difícil conseguir esa confianza. O que pasa é que é verdade que cando movimos para Image Comics, a meu editorial, a miña editorial en Estados Unidos é Image Comics, que é unha editorial un pouco estrana, porque é moi grande, a terceira máis grande, de feito. O que pasa é que ten como varios niveles, non? Eu estou nunha parte que é Image Central, que son como 14 persoas, que todo pasa por unha soa persoa, que é Eric Stephenson, non? Que é como o tío que controla absolutamente todo e que ten como unha idea moi clara no mercado e das cousas que lle molan. Entón, cando Pretty funcionou tan ben, claro, eu estaba en Image un pouco como super mimada, non? Como éramos como coincidiu un momento no tempo que de repente éramos un grupo de autores como Hickman, Kelly Sue, Fraction, eu, non? Que estábamos todos como facendo grupo para dicir isto son os tebeos vos dentro do mainstream, non? El Pretty Deadly é moito máis mainstream que Anzuelo, o sea, sinceros. O sea, e como o que pasa que eu aproveitei ter feito ese libro como porta para dicir, bueno, pues agora isto funcionou, vale, pues pago o segundo arco, edito unha revista, saco un TVO por a miña conta e de paso inicio outro con a miña outra compañeira que vive en Malasia. Facemos todo isto fíxeno nun plazo de 2 anos, que é moi louco. Ao final ten razón o señor Carlos. Non, pero iso foi un momento en que eu de repente atopeime no mercado nun momento privilexiado e dixe, vou facer todo o que poida. É verdade que a revista, o obxectivo que tiña esa revista era romper a barreira entre o indie e o mainstream. Claro. Entón, o que facíamos, tiñamos na revista como debuxantes como bastante conocidos, non? Ou como moi mainstream, como de estreliñas, non? E despois metíamos xente do underground, xente que coñecíamos en publicar, de fanzines, ou xente de aquí, como que era simplemente unha cousa como basicamente o que nos gustaba o metíamos. E ninguén nos dicía nada. Que pasa? Que claro, ao final aí, se eu publiquei esa revista ali, porque non vou publicar obras máis extrañas, non? Entón, cada vez atopei por fin a forma de facelo. Evidentemente, despois, cando o meu TVO pois acaba en Francia ou acaba en Italia ou acaba aquí, pois as editoriais como son máis temáticas de novela gráfica, non? Pero neste caso, a mí, como con Image xa teño unha relación un pouco de complicidade de que me deixan facer o que queiro, non? Ao final, pois como interésame máis traballar con eles polo sistema polas políticas que teñen de empresa, que a min parecenme moi xustas cos debuxantes, que traballar, por exemplo, con Abrams ou con Fantagraphics, por exemplo, con que podería plantexarme facelo, ou con outras editoriais como máis orientadas como o tipo de libro que fago, pero que non me interesa demasiado. Ao final, en Image eu tiven o control do papel, puden hablar coa xente da imprenta, puden hablar, sabes, como que teño como un control total e como estar facendo fanzines ali. Entón, é unha situación de privilexio. Que pasa? Que eu son unha pesada que flipas. Claro, ao final, como non todo o mundo se preocupa por ese tipo de cousas, pero eu veño de facer os meus fanzines, entón, podo hablar con unha persoa que está hablando coa xente da imprenta, en plan, que papel, podes mandarme mostras? En plan, paga o libro, ti mándame mostras, sabes? E logo quedan, pois mira, se quedan números vermellos, despois se recupera, sabes? Non pasa nada, pero bueno, a idea é esa, eu máis ou menos tampouco. É verdade que os americanos están como moi obsesionados por conseguir diñeiro, non? Eu, pois vou máis ou menos, como vivo aquí en Coruña, tampouco teño que vivir en Nova York, para non é un alquiler que flipa, que non teño fillos tampouco, como podo tomar certos riscos que moita xente non pode, entonces non sei. É como que toda a miña vida está diseñada para que isto funcione, non? Entón, mentras poda seguir funcionando, pois habrá que aproveitar e pasalo ben, non? Un pouco iso. Pois esperemos que funcione moito tempo máis, que teñamos moitos máis libros de Marríos para ir engrosando esa
A ver si son un pouco máis cortos, pero... Esa biblioteca da que espera vivir dos dereitos de autor Aún cando diga, chegue, que mentira, cando chegue o momento que mentira. do retiro, pero Bueno, bueno, que dicilo para dar un pouco de pena. De pena. Agradecerlle que teña compartido con nós esta tarde e que nos teña contado todo este proceso de creación do seu último libro. E bueno, a todos vos por asistir un día máis a estes Martes das Artes da Academia. E nada, hasta o seguinte. Moitas gracias. Gracias. Lembrar que o próximo martes temos a Óscar Corral, fotoxornalista del país, que ganou o premio Ortega y Gasset. Gracias. Bueno, muy bien. Muy ben. Fantástico. Muy bien, muy bien. Toma, llévate de recuerdo, si quieres. El papelito. Si pasa. Esto no. No, yo.